Un cambio más, no no tempo, talón. Eh? Si, sí. e máis esto, cun trillí, sí. unha pasada día aquí, e vamos comer. Si, sí, si. Sí. Que o lado. Cantos socios sodes? Ahora mesmo seremos unhos 120 máis ou menos. A niña neta ni muerde. Porque ali, ali, máis <laughs> para baixo, e que non vi con xe malo que Un pouquinho enfadados polo tema da... da medida das troitas, da captura. Sempre fijándose hacia o pescador cando saben perfectamente que o pescador non acaba a troita. Quen acaba a troita, vamos a empezar polos cormaráns, vamos a empezar polas nutrias, pan a nutria sempre houve, pero bueno, o que máis daño fai é o cormarán, o bisón, eh, os punines, os leitos que deixan aquí, porque claro, cando cría a troita, deixa abaixo a baixa cuevas e tal, e, entonces o, o microbios que deixa o, o, o purín e tal, non deixe o Alevín arriba. Entón, vexo esta temporada, se están collendo troitas grandes, por que? Porque non hai ninguna pequena, porque non criaron. Aquí están todos, pero o máis contaminado pode ser o xar, o xarela, o gato fero, a budiña, este de, de touro, que ven de touro, non me acordo agora, non me salo o nome dele, bueno, que ven a dar aquí o, o coto tamén, este coto, está moi contaminado. Notámolo, Pero... pois mira, as decantacións que van ao río, do polígono do Tambre, Dezen, no? verten, verten ao río, porque puderon vir pola semana o que salía por aí pola, do polígono do Tambre, eh, en Sigüeiro, a, a depuradora de Sigüeiro, que cando non pode máis, bota para arriba todo o que pode máis, ven a este río. Bueno, no, no Sarega, uh, eh, no o outro día, unha, tamén unha contaminación no Sarela, a 2 por tres tamén as hai. De Santa Isabel, cando, lle, cando limpian as piscinas, dali pa baixo, despois arriba eh, o Muño de Lermo, por ali tamén sale porquería, eh, en Casal de Horta, igual, arriba da fábrica de cortidos igual, o sea que hai moita botillita, moi total, pero aí non se sabe nada. Si, si, vamos a repoblar, a última que hubo foi que uns, uns colectores que eh, cambiaron ali nos bloques, ali nos bloques de Vista Alegre, pois mataron todo o que había de no para baixo, mataron no todo. A situación dos ríos, moi mal. Veixo moi mal, moi mal, moi mal. Mas, como xa te comentaba antes, eh, xa a nosa escritora Rosalía Castro deu se conta do mal que iba a estar todo isto, que xa dixo adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Entón, a xente non mira, a administración non mira nada por isto, É unha vergonza, pero nin ríos, nin rías. Eh, nin polas rías tampouco. Porque hai peces migratorios, como é o salmón, como é o reo, e nada, pasan de todo, nin vigilan as rías, poñen moita normativa, si moita normativa, pero a normativa está ben se hai peces. Pero se non hai peces, de que a normativa? Música